Os 8 grupos de acción local da pesca de Galicia participan nun proxecto conxunto fundamental para a supervivencia do sector. Chámase Remuda Xeracional, o futuro do mar, e foi presentado en decembro do ano pasado. Busca potenciar vocacións arredor do mar, captar talento. O mar necesita, que non digo que non o teña, pero necesita xente xoven con iniciativa que aporte solucións, que aporte frescura, etc. Necesítase xente formada. Para buscar eses perfís, o proxecto explora varias vías. Unha delas é a das sesións informativas nos centros. Este é o IES de Ribeira. A aula, cuarto da ESO, 15 anos. O que se intenta é desfacer tópicos, abrir camiños. O que quero con isto dicirvos é que moitas veces eliminamos a idea do sector do mar pensando en que o mar só é sair a pescar en condicións malas, en barcos pequenos, etc., etc., e o mar é moito máis que pescar. Pero tedes que coñecer o que tedes para poder valoralo. Porque o mellor tedes unha opción cercana que vos interesaría e non o sabedes. Dígolo porque hai oficios, cociñeiro, mecánico, frío, non sei que pode ser en terra ou en mar. De feito, hai moita xente que empeza no mar toda a vida e despois monta un negocio en terra. Non, que eu quero ser soldador. E pensaste ser soldador no sector do mar? Porque un soldador que faga buceo e teña que soldar un barco por debaixo, vale, vai cobrar moitísimo máis que o soldador de terra. E pensastes en ser peluquera o mes de julio nun crucero? Que vas a cobrar 6 veces máis que de peluquera aquí en terra? A maioría da idea xa tiña, pero de escoitalo na casa e todo. Pero bueno, sí que non me imaginaba que, por exemplo, os sueldos dun peluquero nun crucero ou cousas así, por exemplo, dese tipo de cousas que hai outros oficios que aquí en terra son normales ou danche un sueldo normal, entre comillas, pois que no mar pois subiran tanto ou que se favorecera tanto eses servicios ou que fixeron tanta falta. A verdad que eu pensaba que o mar enfocábase solo no mar e xa pesca, bateas, bucear, pero ahora vexo que non, vexo que tamén traballando na terra podes chegar a traballar no mar e iso tamén vaiche beneficiar a fin de mes no salario. O proxecto pon énfase en empatizar coa rapazada, falarlles na súa linguaxe, utilizar as redes como canle e buscar exemplos próximos que lles transmitan o valor de traballar no mar. Xente que sexa moderna, entre comillas, que sexa deportista, que haga outras actividades, que teña unha vida social, que o mellor traballe en redes e que sexa coñecido en redes. Entón, toda esa xente nos queremos utilizarla como reclamo para que vexan de que o pescador non é unha profesión obsoleta, que é unha profesión moderna, que é unha profesión que ten futuro. Esta é a miña oficina. O mar ten futuro. Veño dunha familia mariñeira e que vos vou contar? Sin o mar non vivo. Estás completamente, pero completamente conectado ca naturaleza, co mar, e sinteste moi realizado. Do meu hobby, eu sempre buceei, é a pesca submarina. Eu do meu hobby fixen a miña profesión. É un traballo gratificante, é un traballo que relaja. Que podo dicir? Vivo no paraíso. Entre todas as actividades, no proxecto participan máis dun milleiro de escolares. De Ribadeo á Guarda. Ti tiras das súas ideas previas e todos coñecen aquela embarcación, aquel aparello, aquel tipo de pesca, todos saben que a gran altura vai ao Gran Sol ou vai a Maldivas, é dicir, todos teñen ideas que hai que un pouco remover. E despois hai unha parte importante que é unha das cousas que toca este proxecto en canto a contidos nas aulas, que é o tema das saídas profesionais, é dicir, a ti en que che gustaría traballar ou que se che dá ben, que che gustaría facer. O tema dos salarios chamalles moito a atención. Para falarlles de saídas laborais, que mellor sitio que unha escola náutico-pesqueira. Esta é de Ribeira e hoxe visitan a 50 alumnos do IES de Rianxo. Cada un co seu contexto, coas súas prioridades e coas súas ideas preconcebidas sobre o mundo do mar. Non sei, que é duro, que dá moito traballo, que costa, non sei. Miña nai era mariscadora
pero non me chama tanto e sinto que tampouco é para min. Pois o identificaba con a lonxa de Ribeira, pescar, vender e traballar. O sueldo, lógicamente, é moi importante, tamén depende da vida que queiras levar e a familia que teñas, pero, por exemplo, o tempo libre tamén é moi importante, a distancia que quedas da túa casa e así, non sei, eu valoro as dúas cousas. Nas escolas náutico-pesqueiras apréndenlles a diferenciar as artes de pesca. Fálanlles do funcionamento dos motores ou da importancia da sala de máquinas nun buque. Pero a parte que sen dúbida esperta máis interese é o simulador de navegación, porque semella un videoxogo. Cada alumno manda un barco de distintas características. Neste caso, no porto de Róterdam. Por un momento, son patróns. Daniel teno claro desde hai tempo. Este é o seu soño, o seu proxecto vital. A ver, a mí o que máis me atrae en este sería Puente. Facer un que sea o bacharelato, un ciclo medio e depois un superior. E depois vai sacarme os títulos ou as cousas que necesite e depois nada ir a pesca de altura. O discurso de Daniel é música celestial para un sector que desde hai décadas se queixa da escaseza de traballadores cualificados. De feito, hai barcos como o Valle Fraga de Burela que leva amarrado 5 anos porque non atopa tripulación e acumula perdas. Na Mariña e noutros moitos portos completan as tripulacións grazas á inmigración. Segundo os datos da Seguridade Social, hai case 1.700 estranxeiros no mar galego, 500 máis que en 2016. A última enquisa de Ocupesca de 2023 indica que na pesca extractiva hai 11.002 traballadores, 500 menos que en 2021. Por grupos de idade, vemos que só o 16% ten menos de 34 anos. Entre 35 e 54 son a maioría, o 67%, e de máis de 54 anos, o 17%. É dicir, o sector ten uns traballadores experimentados e veteranos. Para atraer xente nova, o proxecto aposta por accións prácticas e experiencias reais. É un proxecto que, ademais destas sesións de aula e destas visitas, co alumnado hai dúas actividades a maiores que son como un pouco máis opcionais, voluntarias, pero que están, a verdade, que están sembrando bastante curiosidade entre eles, que son, por un lado, a posibilidade de facer un embarque real co sector, é dicir, aquel alumno ou alumna que estea interesado, pois pode dicir, eu quero ir e quero facer un embarque, pois media xornada, unhas horas e tal, entonces nós estamos en contacto co sector pesqueiro, poden facer unha convivencia, unha xornada real de traballo no mar co sector. E, por outra banda, temos xa como unha especie de premio, como de colofón a toda esta participación, que é a través dun traballo que fan voluntariamente, de forma individual ou ben en parella, poden optar a pasar unha fin de semana con alumnado de distintos territorios de Galicia, é dicir, dos centros que están participando, na illa de Ons. Hai uns anos, os GALP xa fixeran 2 proxectos deste tipo. O deste ano é máis global e máis ambicioso. Queremos ir máis alá, queremos ir a intentar fomentar a formación profesional dual, algo que está tendo relativamente éxito no tema da altura, tanto Portos de Celeiro como Arbia, a Asociación de Armadores de Vigo, xa están tendo experiencias frutíferas con formación profesional dual, en donde aí quen tutoriza realmente as prácticas son armadores, e iso nos podería permitir un arraigo, ese contacto con o pescador, ese traballar no barco, non traballar, pero aprender con el, e que lle poda transmitir esa pasión polo mar, para que esa persoa logo poda arraigar na súa localidade ou nos nosos portos pesqueiros. O sector evolucionou moito nas últimas décadas. Os barcos, por exemplo, gañaron en habitabilidade e tecnoloxía, e o traballo non se parece en nada ás condicións de hai 50 anos. Ese é outro dos piares do proxecto: falar do mar en positivo.
A ver, eu penso que hai un gran descoñecemento. Sí que é certo que os pescadores tiñan a menospreciar a súa profesión. É certo que tengan unha penosidade, que está con as inclemencias do tempo, os temporais, non é un traballo moitas veces a intemperie, non é un traballo fácil, pero sí que é certo que decía antes, hai moitas incentivos desde o punto de vista da innovación, da modernización, a roupa de traballo non é a mesma, digamos que agora teñen un poder adquisitivo en moitos tipos de pesca que pode ser interesante desde o punto profesional. Na pesca de baixura teñen tempo libre, ten os fins de semana, o descanso semanal, que en outras profesións o mellor non está garantido. Entón, nos queremos, para quitar esa mala prensa que tiña a pesca, pois intentar incentivarlo con todo este tipo de actividades. O proxecto Remuda Xeracional, o futuro do mar, conta coa participación dos GAP do País Vasco. En maio organizará unha xornada técnica en Ribeira. Conta cun orzamento de 145.000 euros. O 70% financia o FEMPA. O 30% restante a Xunta.